Entón, o pleno extraordinario que orden do día, primeiro punto, aprobación acta a sesión anterior do 29 de 11, unha aportación. Aprobamos. Punto segundo, expediente 2020-2018 do Orzamento Xeral 2019. Bueno, traemos a aprobación a este pleno extraordinario, a aprobación do orzamento do ano 2019. O listado de gastos e ingresos do presente orzamento ascende á cantidade de 4.869.515 euros. En consecuencia, o referido proxecto non presenta déficit inicial, co que se cumpre a exixencia que expresamente sinala o artículo 18 do Real Decreto 500/90 de 20 de abril, xa que os créditos destinados ás obrigas de carácter ordinario son inferiores ao importe dos ingresos do mesmo carácter. Elaborouse un orzamento equilibrado, onde non se gasta máis do que se ingresa, que ten que ser unha máxima, e onde sigue sin contemplarse reembolsos de préstamos, xa que non se formalizou ningún por parte do Concello. Sigue portando este Concello tendo déficit cero e as tasas conxeladas un ano máis. Os gastos foron propostos de acordo cos ingresos que se prevén para o presente ano, caracterizándose en todo momento pola súa racionalidade, pola súa prudencia, sobre todo pola coherencia con as previstas supeditadas á realidade e ao compromiso coas veciñas e cos veciños. O estado de gastos axústase dun modo xeral ao contido no artículo 8 do citado Real Decreto e na mesma forma procédese con respecto ao estado de ingresos. Asemade, faise constar que se axusta a estrutura orzamentaria establecida pola orden de Hacienda e Administracións Públicas 419/2014 de 14 de marzo. A previsión dos ingresos correntes permite dar cobertura a todos os gastos correntes e incluso pode haber algún aforro. Con respecto aos ingresos de recursos ordinarios do capítulo 1 ao 5 foron consignados todos aqueles que proceden habéndose tomado como base os capítulos 1, 2 e 5, os dereitos recoñecidos previsibles no orzamento do ano 2018. No capítulo 4, participación dos tributos do Estado, se ten en conta o importe ingresado a partir do mes de agosto, así como as subvencións na que existe algún tipo de compromiso as que siguen sendo tamén habituais. Con respecto aos recursos de capital, para financiar as inversións comprendidas no estado de gastos, destinanse as descritas no plan de inversións, que figuran no anexo do orzamento, provintes de fondos propios algunhas da Diputación e tamén da Xunta de Galicia. Con respecto ao estado de gastos, dentro das operacións correntes, as retribucións dos funcionarios e persoal laboral inda que figura a mesma cantidade que o ano pasado, hai marxe suficiente para que se incremente o que se estableceu na mesa de negociación cos sindicatos, que vai ser unha subida do 2,5%, que é o que marca a lei, e foi ademais o que se falou na mesa de negociación. E con respecto ás retribucións tanto do alcalde como da concelleira de Educación Exclusiva, mantéñense as do 2017 e do 2018. Con respecto aos gastos correntes, tomando como antecedente as necesidades dos distintos servizos que deben prestarse durante este exercicio económico, formulados por os responsables dos mesmos, foron consignados os créditos necesarios para atender os gastos correntes en bens e servizos expresados no capítulo 2 dentro das posibilidades económicas do Concello, e que entendemos dan resposta ás necesidades da veciñanza. Con respecto ás transferencias correntes, ao obxecto de prever as subvencións ás entidades deportivas e sociales que poden outorgarse ao longo do exercicio, consignase créditos no capítulo 4. Con respecto ás operacións de capital, as inversións en concreto, as operacións de capital son as que figuran no anexo de inversións dentro do capítulo 6, sendo as máis destacables, como tendes no anexo,
melloras en equipos informáticos, a merca de 2 desfibriladores, ademais de 3 que xa existen nos campos de fútbol e no pavimento de deportes, novas inversións en alumbrado público en parques e xardíns, inversións pois nos colexios, biblioteca e centros multiusos. O remate pois no campo de Salgueirón é unha nova pista de tenis para que o equipo de tenis poida xogar como o de pádel aquí no noso concello, non teña que desplazarse a outros, porque necesitan 2 pistas para poder competir. Inversións en vías municipais, en saneamentos tanto na Montesiña como Moreira, e melloras tamén na Fonte de Oliveira en área recreativa do Val. Iso é o que se contempla máis grueso dentro das inversións, que suman un total, estas e outras que non mencionei menores, de 563.019 euros. Como dixen antes, non se contempla ningún tipo de deuda e mantense un ano máis as tasas municipais. Cúmplese, por suposto, coa regla de gasto e estabilidade orzamentaria, como manda a lei. Reuniuse, por suposto, a mesa de contratación, a mesa de negociación cos sindicatos. Este orzamento conta cos informes tanto de intervención como de secretaría. Entendemos, por suposto, que dá resposta á maioría das necesidades das veciñas e dos veciños. Iso é a nosa opinión. Dende a protección social, coa cofinanciación da dependencia, a teleasistencia, axuda en material escolar, en emerxencias, no tema de igualdade a través do CIN, con xornadas, programas en centros escolares, cursos e obradoiros, campañas de sensibilización tamén. En educación, coa continuación de obradoiros de campaña de sensibilización vial e medioambiental. Ademais de, seguiremos coa cofinanciación do transporte, xa non pobacharelato, sino, nese caso, para os DFP que siguen cursando en Pontevedra e, por suposto, algunha inversión que haxa que facer nos colexios. En xuventude, seguiremos con todos os cursos que se fan e obradoiros, ademais co mantemento das escolas, tanto de teatro, de dibuixo, de música e actividades diversas para a mocidade. Dentro do deporte, as escolas deportivas municipais seguirán sendo un referente, ademais de todas as actividades que se organizan e diferentes torneos, organización de diferentes torneos en todos os deportes, ademais das inversións previstas, como dixen antes, de acabar o campo de fútbol e da pista de tenis. Dentro da cultura, seguiremos con programas de teatro, con xornadas musicais, con actuacións destinadas aos colexios. Seguiremos cos obradoiros de idiomas na biblioteca, a organización das festas máis significativas tamén do noso concello. En medio ambiente e infraestructuras, o mantenimento e mellora de todas as zonas verdes, dos parques infantiles, iremos co plan de reciclaxe, coa mellora do mantemento dos viais públicos, e todas as inversións que xa anunciei anteriormente, proseguindo, por suposto, coa recuperación do noso patrimonio. En definitiva, para nós, son uns orzamentos realistas, no que se garantizan, creemos, todos os servicios municipais, incluso, eu creo que se van a mellorar algúns, para que se van a mellorar as infraestructuras municipais, e todos os actos e actividades que se van a realizar neste 2019, que ademais creemos é a nosa impresión de que serán do agrado dunha gran maioría dos veciños e veciñas deste concello. Por lo tanto, é un presuposto, como xa dixen, creemos que é realista, seguramente será, como sempre dixen, e digo sempre, continuista, porque somos os mesmos os que os facemos. E, polo tanto, creemos que atenden ás necesidades que nós creemos que hai no Concello e algunhas novas que probablemente xurdan ao longo do ano. Bueno, eu, cada vez que vimos así o pleno os orzamentos, ten así unha sensación case de déjà vu, non? Non tanto por aquilo da continuidade, que iso en si mesmo creo que non teria por que ser malo en si mesmo, pero sí porque as mesmas ladaíñas,
repítense, e, tristemente, vemos como a concreción desas mesmas ladaíñas, ou a falta de concreción neste caso, pois continúan tamén a repetirse. Básicamente, na exposición do grupo de goberno, o que veñe a ver que se nos di que somos como uns orzamentos que cumpren coa lei, só faltaría. É dicir, que íbamos traer aquí a este pleno un orzamento que non cumpra coa legislación vixente, e son uns orzamentos que din o goberno realistas. Lástima que as liquidacións digan o contrario. As liquidacións, é dicir, a execución, a concreción deses orzamentos, veñen dicir que non son realistas, pois, bueno, permitídeme que a palabra do grupo de goberno pois sexa, cando menos, da nosa perspectiva, do noso punto de vista, cuestionável. Por lo tanto, eu, se me permitides, vou facer a exposición, a análise dos nosos orzamentos, a nosa réplica, pois, bueno, baseándome en 4 ou 5 apartados, tratarei de non estenderme moito, sei que non sempre o consigo, pero de verdade que me esforzarei. A primeira parte vai ter que ver cos prazos, a segunda parte vai ter que ver coa participación, coa falta de participación neste caso, a terceira parte vai ter que ver coa análise xeral do orzamento, da cifra grosa, despois unha cuarta parte que vai ter que ver coa análise da liquidación do 18 e cos investimentos, máis unha última parte que probablemente engada algunha das aseveracións, bueno, replicar algunhas aseveracións que escoitei aquí ao grupo de goberno. Empezamos, prazos. Eu, simplemente, aquí que manifesto algo que, bueno, que vende sendo tamén continuista, como ti me dicías, nos últimos anos. É dicir, que a aleatoriedade esta de non saber cando en Soutomaior imos ter orzamentos. Non se sabe se van ser en xaneiro, en caso, en maio, en marzo, non se sabe. Aquí o grupo de goberno emprega, bueno, pues, a aprobación dos orzamentos pois, dunha maneira, temos que dicir que é máis sorprendente. Un grupo de goberno que ten maioría absoluta e que ás veces, bueno, pues, deixa de morar no ano, outras veces ten, vaya, digamos que hai unha falta de rigor, unha falta de estabilidade, no sentido de que non sabemos en que época do ano vamos contar cos orzamentos, insisto, nun concello no que hai maioría absoluta, co cal, facendo os deberes, facendo as cousas a tempo, non hai ni un só motivo político para que eses orzamentos non seixen adiante, máis alá de que o alcalde puxase en valor algún pleno que sempre sacamos adiante os orzamentos. Sorprendentemente, claro, con maioría absoluta sí que sería de órdego ser capaz de non sacalos adiante. Entón, eu simplemente, ante isto, a sensación que imos tendo, non tanto polos prazos, é que un vai tendo a sensación de que moitas das maneiras que hai de convocar, de trasladar información, de permitir o traballo de fiscalización da oposición, teñen máis que ver con paus nas rodas a este noso traballo de representación da veciñanza que un labor pois, de xestión eficaz por parte dun grupo de goberno. E pregúntome, que traballo lle daría o grupo de goberno convocar aos membros desta oposición e dicir, mira, temos pensado sacar o orzamento en tal semana de tal mes ou en tal mes, queredes facer algunha chega, algunha aportación? Vos, oposición, como representantes da maioría dos veciños de Soutomaior, credes que hai algo que se pode incorporar? A vontade mínima de facer achegas. Despois chegaríamos a acordos ou non, e lóxicamente. Hai unha aritmética electoral que sen representar a maioría da veciñanza vos tendes pois, a maioría absoluta do poder político e nos iso aceptámoslo e asumímoslo. Pero cando menos non sermos capaces como goberno, serdes capaces como goberno de sentarnos e decir, hai posibilidade de acadar algún acordo en algo que sexa importante para os veciños? Simplemente por aquilo de dar apariencia de demócratas. Só iso, apariencia, xa non digo máis. Aquí, bueno, pois vemos como todo o procedimento, pois teño que decirlo, vaya, é algo que é desagradable, se queredes, para todos, pero que foi pois, un proceso que se solventou en, bueno, escasas 10 días. Eu creo que iso é tremendamente negativo para a veciñanza. Tremendamente negativo. Tanto pola renuncia que se fai a que todos podamos aportar, como polas dificultades que se nos poñen como representantes legítimos da veciñanza para fiscalizar e para facer este traballo de oposición. O avance que se presentou
neste mesmo pleno, foi unha broma. E mesmo se decía por parte do alcalde que isto era unha mala gripe, un trámite, que hai que pasar. Bueno, para vos seguramente entendedes así. Agora, a nós, a hora de fiscalizar o traballo da oposición, sí que é importante saber cales son as liñas maestras que poden ter uns orzamentos. Vamos con respecto a... Xa non vou entrar no feito de cando recibimos a convocatoria para esa comisión. Foi en 4 de decembro. Perdón, de xaneiro. É dicir, con Nadalidade, 3 días despois, que non eran días nos que pudemos contar, coa xente que nos asesore, que nos informa destas cuestións, e vemos como a comisión é convocada para o día 9, con 2 días hábiles polo medio. Tiñamos, falo de memoria, son os prazos que eu teño aquí. Entón, nos decatamos tamén que sorprendentemente nesa comisión falta un documento fundamental. Bueno, parecía que agás os representantes do BNG non sequera se mencionaba, pero que despois a convocatoria do pleno faise nun mércores, sen dicirnos nada. Eu pregúntome, para o documento máis importante no que xestionan ingresos e gastos de todo un ano, tanta dificultade hai por parte deste alcalde, por parte deste grupo de goberno, de dicirnos, mira, temos pensado sacar isto neste momento. É tan difícil. Que é o que o impide? E despois tendes maioría absoluta e de sacar o orzamento que vos queirades. Pero simplemente facilitar o traballo e fiscalizar e, por que non, chegar a acordos, que eu creo que a veciñanza demanda de nós. Creo que o que lle gustaría a maioría dos veciños. Pero vese que non é ese o labor. Eu simplemente teño que dicir que estas actitudes de estirar os prazos ata o límite que marca a legislación provocan serias dificultades na nosa labor de fiscalización e incluso na nosa vida laboral. Eu, para que vos fagades unha idea, e non me gusta por cuestións de persoal, que, todos tenemos as nosas cuestións persoais, pero tiño unha saída o instituto o propio mércores, cando me entero de que para ese mércores cando temos a convocatoria. Teño que, reorganizar para que vos fosen compañeros para esa saída cos rapaces. Despois chego a casa, tópome co pleno, se cambia para o xoves, teño que volver ao instituto, desorganizar o reorganizado. Ao final, o que podría decir, pero que seriedade é esa? Eu creo que teñen razón. Entón, digamos que eu creo que isto denota unha forma de facer. É dicir, creo que cando temos que estar con estas circunstancias é porque, no fondo, por parte deste grupo de goberno, o que non hai é un proxecto serio para este concello. E creemos que iso é verdadeiramente relevante. Temos que estar con este tipo de dificultades porque calquera grupo de goberno que teña un proxecto sólido, un proxecto serio e un proxecto ilusionante para este concello non debería ter problema ningún en presentalo diante de quen sexa, en estar disposto a negociar o que sexa. Mais, tristemente, creemos que en Soutomaior estas prácticas que denotan é a ausencia absoluta dese proxecto de orzamentos e o que vemos pola conta un grupo de goberno absolutamente esgotado, sen proxecto e sen modelo, que creemos que é tremendamente negativo para a veciñanza. Participación. Eu molesteime en falar con algúns axentes sociais para preguntar se por parte deste grupo de goberno se lles chamara e se dice, mira, imos sacar os orzamentos, temos esta... Hai algunha achega, algunha aportación que se queira facer? Todos os cos que eu falei, lóxicamente non falei con todos, pero todos os que eu falei, garantovos que nin sequera sabían que se ian sacar os orzamentos. Nin sequera o sabían. O cal, eu creo que un grupo de goberno que crea no seu proxecto tamén debe abrilo á sociedade e que a sociedade faga chegas. Xa non falo cos grupos de oposición, que isto xa mencionei iso, e xa sería case como unha petición imposible. Pero, nos non desistimos e creemos que hai marxe, e se así o queredes, nos estamos dispostos a abrir o debate para que consigamos acordos. E nos comprometemos, se estades dispostos a dar este debate, lógicamente, pero cando menos debatir. Non digo que teñamos que estar de acordo, pero cando menos escoitarnos, nos estamos dispostos a, en función dos acordos que se cheguen, incluso dar un voto favorable ao orzamento. Nos estaríamos dispostos. Pero, lógicamente, nos creemos que debemos falar de propostas que podemos facer por parte deste grupo.
que teñen que ver con sectores fundamentais que eu creo que proposta que non se contemplan con comercio, hostelería, con fomento, proposta de fomento ao deporte base que non aparecen aquí recollidas, cando menos nos termos que nós creíamos que deben estar, propostas estratégicas, a sectores productivos estratégicos, a festa, aquela xornada sobre Alvariño que votastes a favor, que terqueastes, que sí que aparecía nos orzamentos, pero que unha vez máis e outro ano máis volvedes a deixar na estacada, mentistes. E o problema non é que diga eu que mentirades. O problema é que está grabado nos vídeos e pode consultalo calquera veciño. Destes o voto favorable desas jornadas, dixestes que no orzamento non estaba expresamente, pero que sí se ia facer, e resulta que pasa outro, como a do Celta, chega outro ano e pasa tamén. Pois aquí en Soutomaior con iso igual. Dotación de saneamento, depuración, reforma dos núcleos urbanos de Arcade e Soutomaior, modelo de concello. É dicir, hai varios temas no que eu creo que hai posibilidade de sentarnos, falar e probablemente en algúns chegar a acordos. Se vos estades dispostos, nos estamos dispostos a replantexarnos un voto no que, bueno, pode ser un orzamento, no que cando menos podamos representar, se pode ser representada, pois iso, a maioría do noso concello. E, bueno, nos, é que é verdade, cando se fala de continuidade, a min só é moito máis que un orzamento continuista ao típico orzamento de campaña. Non? É dicir, é o típico orzamento de piche por votos. Non? É dicir, tratamos de buscar, non hai unha súa medida, digamos, de carácter estrutural, con capacidade transformadora, verdadeiramente, para o concello que sea capaz de poñer as necesidades dos veciños de Soutomaior en primeiro plano. Non hai. Eu creo que moi ao contrario, o que se pon en primeiro plano é o interese electoral do Partido Popular. Eu creo que iso, nun orzamento, pois é algo tremendamente negativo para as nosas veciñas e veciños. Ese ano que ten a ver co orzamento, o análise do orzamento xeral, estamos ante un orzamento, como ben dicías, de 4.869.515 euros. Se nos dicía na comisión que había un incremento con respecto a outros anos sobre os 4.022.000 euros do ano pasado. Falso. O que hai un cambio de criterio. O que había o ano pasado é que non se consignaban neste orzamento partidas, como era do Plan Concellos, e incluso outra que hai da auga, que sí se consignan este ano. E, bueno, chámonos a atención. O ano pasado, estou mirando cando xeron as bases do Plan Concellos, foi aí o 3 de xaneiro, poderíase perfectamente ter feito a previsión. De feito, fixéronse na maioría dos concellos que se aprobaron nese momento. Entón, simplemente, non se fixo, este ano sí se consigna, non hai tal suba. E máis, a outra, digamos, a esa diferenza que temos agora ten que ver pois cos ingresos da auga. Tamén un cambio de criterio é que temos por aquí os 317.000 euros que teñen que ver con os ingresos que son absolutamente ficticios. Este dinheiro conforme entra sae, porque imos ter que abonar o noso. Que hai un cambio de criterio, digamos, na xestión dese gasto. Polo tanto, hai isto, incluso tamén outras modificacións que estivemos vendo que teñen que ver co Risgas, co SAF, etc., que o que denotan é que no montante total non hai o incremento con respecto ao ano pasado que se nos trasladou na comisión, non o hai. Ese incremento, o que hai é un cambio de criterio. Entón, bueno, se nos poñemos xa co análise da liquidación, pois o que vemos é que o nivel de execución que nos dá coa liquidación que se nos traslada é dun 59,97%. Temos un nivel de execución que creo que o orzamento para da tarde a estas alturas, pois nós creemos que sexa un nivel de execución para tirar foguetes. É dicir, hai unha situación, hai unhas demandas da veciñanza que eu creo que exixen pois unha xestión moitísimo máis eficaz e con capacidade de sacar proxectos adiante, que creo que é o que nos está pasando neste concello. Hai dúcias de exemplos de proxectos que atrancan, que non hai capacidade de levar adiante, algúns acaban no xulgado, outros demóranse sine die, etc. Entón, bueno, eu creo que denota o nivel de execución, bueno, pois tamén o mesmo. Un goberno esgotado. É certo que a liquidación está a 30 de novembro, pero se queredes falamos da liquidación de outros anos e vemos tamén o nivel de execución, porque se queres a liquidación pechada do ano 17, por exemplo, sálenme no capítulo 6, por exemplo, investibetes un nivel de execución do 30%, 31%. Entón, bueno,
Moitas veces, iso de non sermos capaces de facer os deberes en prazo, bueno, pois eu creo que ten os problemas que ten, pero que ademais, nós, cos datos que temos a 30 de novembro, vemos, bueno, pois cuestións que son preocupantes. Fomento de emprego de 414.000 euros, deixase en executar 105.000. Muller igualdade, 86.400 euros, deixamos en executar 25.197. Servizos sociais, de 326.000, deixamos en executar 11 de novembro, 85.700. Medio ambiente, 288.000, deixamos en executar 140.000. Bueno, así, ata poderíamos votar media mañán. Entón, bueno, realistas. Eu, os feitos me remito. A realidade é o que aparece nas liquidacións. Entón, bueno, eu creo que vemos un goberno que anda a trancas e barrancas, que vai demorando proxectos e creemos que, insisto, que non é positivo para a veciñanza. Análise dos investimentos. A reducción, preséntase, dicir, nos investimentos tamén se presenta isto mesmo que vos viña a dicir antes, non? O incremento por parte da chega do plan Concellos é o que supón a diferenza con respecto ao orzamento inicial nos investimentos do outro ano. Pero, insisto, non hai un incremento no investimento. Ao contrario, habería incluso unha reducción, os cálculos que eu teño, dun 11,56%, porque se restamos a chega do plan Concellos e o comparamos co orzamento inicial do ano pasado, pois saínos iso. Un 11,56% menos. Quedan 112.000 euros frente a 142.000 euros do pasado ano. Por lo tanto, creemos que iso non é unha actitude positiva para o Concello, e vemos que tamén, que, na maioría sorprende, verdade, que moitísimos dos investimentos que se contemplan este ano, e algúns deles non son continuidade, son investimentos que se estaban contemplados nos orzamentos do ano pasado. Iso é o realismo do que falamos. Esa continuidade, máis ben, da que falamos. Entón, por lo tanto, cuestións que se repiten sistemáticamente, que non se sacan adiante, e que denotan, iso, como vos dicía, unha xestión que, cando menos, na nosa perspectiva, no noso punto de vista, pois é cuestionable. O gasto corrente, non digo nada novo, sabemos todos que temos un concello con gasto corrente elevadísimo, que deixa sin capacidade económica para realizar investimentos, e cos investimentos, ao final, temos que facelos coas achegas que temos de outras administracións. E despois, vou alixeirando, despois, se queredes na contrarréplica, podemos poñer máis exemplos deste tipo e máis cuestións, porque hai bastante, un documento amplísimo. Algúnas ladaíñas que se repiten, ten que ver coa débida cero, conxelación de impostos, etc., que son debates que xa se deron aquí, e que, eu creo que hai, cando menos, unha certa descendencia. Creo que non vistas así, creo que non son positivos para a veciñanza, establécelos nos termos que establecen por parte deste goberno. Son cuestionables. No sentido de que, por exemplo, estamos facendo investimentos en alugueres que se fixeramos, por exemplo, en pagar para comprar as propiedades que temos, teríamos la pagada 3 ou 4 veces xa. Iso non xenera débeda. Non sei 3 ou 4 veces, 2, desde logo que sí. Non, pero como xestión económica, permíteme que o cuestione. Será de que hai algunhas cuestións de partidas en executar que se en fomento de emprego deixamos 100 e pico mil euros, fomento de emprego sen executar, ou nas liquidacións outros anos incluso, pois só faltaría, sería xa para un Nobel de Economía, a pesar diso termos débeda neste Concello. No do IBI, está moi manido o tema, non? Da conxelación de tasas, pero en cambio vemos como de 33 anos para aquí se incrementan os ingresos por IBI, mantendo a poboación. Pois iso é casi, non sei, unha cuestión digna dun estudo, de matemáticos ou de, como se chama estes do Discovery Channel, de pseudociencias destas. Porque, é dicir, sabemos de sobra que foi este alcalde que pediu unha revisión do 10% e que se pediu unha actualización do IBI que fixo o goberno do Partido Popular. Sabémolo, está máis que demostrado, é un debate que xa se deu, é dicir, é que os veciños pagan o menos un euro menos, como nos viñas a decir. Sí, claro,
pero tamén agora, se se rebaixa o IVA cultural, e agora ven algunha administración e dice, non, pero aquí subímolo, e poñémonos esa diferenza. Foi exactamente o que fixo este goberno. Entón, a ver, eu creo que os veciños xa non se engana ninguén. E a xente sabe de sobra. Se fixo, eu creo que se fixo, por non falar de papelóns que ten o Partido Popular en outros gobernos, en outros concellos. Non que detrás que non interesa, pero bueno, é que en algúns lados, por IBIs moito máis reducidos con estes, está o PP rodeando concellos, non se os miraches. Sí, pois sí. Con política esta de rodea al Congreso, aquilo que vos parecía tan mal daquela, pois agora o PP aí o tende rodea o concello. Aquí cerquiña, Entón, bueno, con IBIs moito máis reducidos que a estes. Entonces, bueno, iso de botarse ao monte, pois é o que ten. Entón, a cuestión é que eu creo que en todo, estas cuestións, insisto, hai capacidade, creemos que o Concello de Soutomaior merece, precisamos, lóxicamente, un cambio nesta xestión, e ademais un cambio nesta xestión que antepoña os intereses da veciñanza aos intereses do propio Partido Popular, que creo que é o que reflexan estes orzamentos. Creo que están pensados exclusivamente en clave electoral e non en clave veciñal. Eu creo que iso é tremendamente negativo para a nosa veciñanza. Creemos que, ademais, hai marxe, e así o vimos manifestando dende sempre, que hai marxe para chegar a acordos. Estamos amosando constantemente a nosa predisposición a sentarnos, a falar e a chegar a acordos. E creo que é o que demandan os veciños. E creo que esta actitude do Partido Popular de pasar o rodillo, de entender que esta administración pois é a taifa pois do PP, do grupo de goberno, e que os demais pois somos simplemente esa molestia que tiene a democracia e de que resulta que temos que soportar nos plenos, pois bueno, eu insisto, creo que é moi negativo, creo que non axuda nada a que este Concello progrese e, polo tanto, pola nosa banda, aquí queda esta mantendida, se vos tendes a ben chegar a un acordo, sentarnos e falar de cuestiones destes orzamentos, pois nós, por suposto, estamos dispostos a sentarnos e a tomar decisións conxuntas. Se pola contra a vosa estrategia será, que o será, unha vez máis, a do rodillo, pois, lóxicamente, nós con estes orzamentos non podemos estar a favor e o noso voto será en contra. No, eu non vou entrar en... Son formas distintas de ver o que necesita seguramente o noso Concello, pero se me dixeche que se vos remitir ao día 4, eu creo que se remitiu o día 2 de xaneiro o da comisión, creo. Revisarei. Vale. Teño apunto ao día 4, pois. Sí, pode ser, non sei, pero creo que desde o día 2 de xaneiro hasta o día 12 pois pasaron 15 días para ver o presuposto, pois non, vamos, que tampouco xa quixeran moitos. Desde o viernes non funciona a sede. Desde que viernes? E dentro do día 2 hasta o día 9 non estaba a liquidación. A liquidación estamos de acordo, por eso se cambiou se fixo unha nova sí, se fixo, para analizar a liquidación e 2 días para analizar unha liquidación. Supoño que vamos, que non ten moito problema para analizar a liquidación, non? Supoño, vamos, non sei, depende, bueno, hai quen necesita moito tempo e a veces, pois, o mellor debe ser a experiencia, pois a veces necesitas menos, non? Eu non dixen que, eu non presumín de cifra de presuposto, non dixen que habíamos incrementado non sei canto, non sei que máis, non presumín, efectivamente hai un cambio de criterio, é que para incrementar o presuposto habría, ou hai dúas formas coas que cual o Partido Popular tamén non está de acordo, ou ben subir impuestos, ou ben, claro, ou senón incrementar non, ou senón ter débeda, senón non incrementar os presupostos, claro. E eu non presumín de que incrementáramos os presupostos, por suposto que non, é que a nós, eu non teño a obsesión por incrementar os presupostos, claro que houve un cambio de criterio, este ano se meteron no presuposto as inversións, pero que
é que non hai ninguna diferencia entre metelas no presuposto e non metelas. É dicir, as inversións se van facer o mesmo porque son subvencións de outras administracións. E, polo tanto, non hai ninguna diferencia. Quero dicir, por iso, que eu non presumín de que porque para incrementar o presuposto dun concello ou de calquera administración só hai dúas vías, é que non hai máis. Ou ben subir impostos ou ben débeda, non hai outra. Ou senón, oye, se temos sorte e se incrementan as licencias un fenómeno, ou se resulta que se dan de alta non sei cantos miles de coches, claro. O que pasa é que estamos nunha situación que eso non pasa. E por eso digo que no momento actual, no momento real, porque eu non vivo no mundo de Yupi, que estou cos pés no mundo real, pois entonces non hai outra alternativa que manter para nós, porque nós somos os que os facemos, manter os presupostos. E en esa é na que estamos. E con reforme, con respecto ás liquidacións, hombre, é un tema que xa ano pasado, o mellor ten que explicarnos mellor a técnica non do Concello, e, bueno, a liquidación son cantidades comprometidas que teñen nome e apellido, e, por tanto, que te digas que estaba ao 30%, eu digo, non, porque moitas veces están comprometidas, teñen nome e apellidos xa de gasto, e, polo tanto, sí, hombre, sí, o mellor, alguén non lo ten que explicar a todos un día de calma, e así podemos ver que a ejecución dos orzamentos, sobre todo as inversións, fanse pois casi sempre na súa totalidade, a veces incluso máis alá, non? Nos presuposto está feito pois para que o Concello progrese, iso que non lle quede a dúda a nade, podemos equivocarnos, porque seguro que nos equivocamos moitísimo, pero están feitos polo menos con boa vontade e están feitos pois para que progrese e para que, porque nós tamén escoitamos a xente, tamén a escoitamos. Quer dizer que isto non é, o de escoitar a xente non é patrimonio de ninguén, e nós escoitamos a xente, ademais, con moita paciencia. E, polo tanto, creo que nos recollemos, creemos, o que unha gran maioría da veciñanza, non toda, por suposto, pois quere para o noso Concello, e nós así o interpretamos e así o reflexamos. E iso é, de verdade, o que traemos a esta aprobación inicial dos presupostos, que coincide con ano electoral. Entón, podes chamar que son electorales, é que non hai grandes cambios, é que non podes observar que haya grandes cambios no orzamento que poidas decir que é que non. O que pasa é que este ano hai eleccións, bueno, pois vale, hai eleccións. Son os últimos deste mandato. Entonces, bueno, son electorales. Bueno, pues cada 4 anos son electorales, pero resulta que a cantidade, como ti ben dís, é a mesma que a do ano pasado. O ano pasado non eran electorales, este ano son electorales. É dicir, bueno, non, cada 4 anos hai eleccións e o presuposto nós facémoslo todos os anos. E, por lo tanto, como ti ben dixeche, prácticamente a cantidade é moi similar á do ano pasado e non hai razón, creo eu, bueno, razón hai sempre, cada un pode pensar o que queira, que é moi libre, pero nós pensamos que non hai ningún motivo excepcional para dicir que son, porque non hai, o mellor se pidiremos un crédito para facer grandes obras, pois ao mellor, pois aí podíamos estar, non? É dicir, oye, resulta que acordastes ahora e, non, nós non seguimos na mesma línea de manter o noso Concello sin débedas, que os nosos veciños e veciñas non deben ni un solo euro pola débeda do Concello e ademais seguimos mantendo pois os impostos, as tasas municipais. Por lo tanto, eu creo que iso é moi importante, creo que iso lle interesa moito a todas as veciñas e a todos os veciños, e iso é no que este ano queremos que siga sendo pois a nosa máxima, non gastar máis do que se ingresa, e iso como nas familias, non? E polo tanto creo que é unha máxima que nós, como goberno local, queremos seguir respetando. E nada máis. Eu teño a palabra. Eu creo que é certo, verdade, que vos tendes tanta experiencia na liquidación que ata truestes a comisión o voto decidido sin sequera tela no arquivo, e nin sequera vos decatastes. É dicir, viñestes a comisión onde no expediente non constaba a liquidación e vos xa tiñades analizada.
O sea que, vaya, iso non é que teñades agilidade e experiencia, iso é que sodes os auténticos hachas do estudo das liquidacións. Así que, por favor, a ver, claro que un estudo rigoroso, serio, destas cuestións, require tempo. Require tempo, e ademais require contrastalo, nos cando menos así o facemos, contrastámoslo con persoas que saben moito disto, que teñen tamén moitísima experiencia, e que, bueno, que demandan que un documento importante para esta veciñanza. Vos, insisto, vos podedes bimbialo e solventalo sen sequera ter os arquivos dentro da carpeta. Pero, bueno, iso, a verdade é que só está ao alcance duns poucos, dos elixidos, diría eu. O resto, pois, vaya, temos que esforzarnos, traballalos, contrastalos, estudalos, e o que ten, bueno, pois, ter unha percepción responsable na xestión política, e nós creemos que así o temos e por iso así o facemos. Con respecto a que non falastes da suba de DNU, de verdade, é que unha vez máis o que tendes que resolver é o problema de comunicación no vosso grupo, porque vimos a unha comisión onde o primeiro que se nos di na propia comisión é o incremento por parte do orzamento, e agora vindes decir por parte do grupo do PP que nunca falastes diso, que ti non falastes. Mira, eu de verdade, que ti non falastes a que non subistes do incremento do orzamento, de verdade, resolvedeo. Eu, as cuestións, se vos non falades entre vos, iso é algo que tendes que resolver por parte dentro do grupo de goberno. O que pasa que se chega unha persoa responsable dunha comisión, di unha cousa, chega aquí o alcalde e di a contraria, bueno, de verdade, eu esas cuestións creo que vou para os veciños tamén que teñades comunicación entre vos e que resolvades. Escoitar a xente. Bueno, vale, sí, creemos que tamén que é moi necesario. Eu non digo que escoitar, eu digo que chamei a xentes sociais esta mañán para ver se expresamente por parte deste goberno se dixera imos aprobar os orzamentos. Hai alguna chega, alguna cuestión, algo que se queira aportar, algo que se queira participar, e todos os que falei, non foron todos, seguramente me quedaron atrás, probablemente, pero todos cos que falei, sen excepción, me dixeron que nin sequera sabían que este grupo de goberno ia aprobar os orzamentos. Eu digo iso, son feitos. Despois que ti digas que falas, bueno, pois iso, obras son amores. E despois, bueno, voto en falta, o que creo que é máis importante, nós fixemos unha proposta aquí, insistimos, o sea que, bueno, está feita dentro dos outros orzamentos, de todos os anos, e ademais é unha máxima que nos temos. Nos queremos sentarnos e creemos que o que demandan os veciños de nós é chegar a acordos. E a nosa vontade é chegar a un acordo tamén con cuestións fundamentais dos orzamentos. Cando menos, e xa non digo, o acordo será posible ou non. Somos proxectos políticos diferentes, somos sensibilidades diferentes e somos persoas que temos visións do que debe ser Soutomaior tamén moi diferentes. Pero creo que o mínimo, digamos, o mínimo decoro democrático de sentármonos e falar, creo que cando por parte deste grupo de goberno se nos furta e se non se nos permite nin sequera participar nestas cuestións, pois eu, honestamente, creo que non é o que demandan os veciños. Creo que os veciños demandan que, cando menos naquelas cuestións que podemos chegar a acordos, e creo que son varias, a pesar da diverxencia do proxecto, creo que hai varias cuestións que podemos chegar a acordos. Pois creemos que, bueno, pois que non é unha atitude positiva para a veciñanza e creemos, por tanto, que estes orzamentos, os orzamentos do rodillo, os orzamentos da campaña, os orzamentos do piche, pois tamén non son positivos para a veciñanza de Soutomaior. En contra? Soy PNG. E a favor? Pois votamos partido. Pasamos entón ao punto segundo, que é o expediente 1102/18 de percepción do 100% das retribucións por baixas. Bueno, isto creo que non necesita moita explicación, verdad? Creo que foi un compromiso, foi unha proposta na mesa que tuvemos cos sindicatos de que os funcionarios e os traballadores laborales cobraran desde o primeiro día o 100% da retribución. Por tanto, non sei se queredes expliquemos algo máis, pero non ten moito máis que explicar, simplemente que se cobre por parte dos funcionarios e laborais o 100% dende o día dende o primeiro día de baixa. Alguna cousa? Unanimidade? Perdón. Bueno, pues que forma parte do ADN de calquera persoa con sensibilidade de esquerdas, entendo que polo que decides agora no Partido Popular tamén tendes sensibilidade, lástima que foi unha cuestión
que foi o propio goberno do Partido Popular o que a implementou, todo o que teña que ver con dereitos laborais, todo o que teña que ver con melloras para a clase traballadora e todo o que teña que ver con dereitos fundamentais dos traballadores, lóxicamente no BNG non podemos máis que dar o apoio. Que as esquerdas se teñen atribuído unhas sensibilidades que a veces a min fan moita gracia, non? Pero, bueno, en todo caso, está ben que sea por unanimidade todo isto, verdad? A mí o que sí que me fai moita gracia son as sensibilidades que últimamente vos atribuídes ás dereitas. Esas sí que son simpáticas. Cada un sabe do seu. No, por iso. Pero esas sensibilidades que está tendo a dereita últimamente, a dereita, son sensibilidades absolutamente extremas. Sensibilidades as vosas. Por iso decimos, por iso. As de todos. As de todos, sí. Por iso que... Sí. É o que teñen as sensibilidades. As de todos, sí. Exacto. Bueno, vamos a seguir. Votación unanimidade. Unanimidade nesto, non? Unanimidade, vamos lá. Por último, licitación, contrato de servizo de abastecemento de agua potable e saneamento do Concello de Soutomaior. Bueno, isto non é exactamente a adjudicación, como sabedes, solicitar a empresa que quedou en primeiro lugar que presente a documentación para poder adxudicala despois. Como sabedes, isto trátase de dun procedimento longo, empezou hai un ano, xa que no que acordamos xa foi no 25 de xaneiro de 2018, que acordamos que a xestión indirecta mediante concesión administrativa do saneamento e da auga potable, como se estaba realizando ata agora no tema da auga. Contratouse para elo, como sabedes, tamén unha empresa externa para que nos dera cobertura e, ademais, tamén pedimos dous técnicos na Diputación, Paco Alonso, que nos mandaron a Paco Alonso e Eugenio Marqueto tamén para que nos deran asesoramento á mesa de contratación. Tamén, sabedes, estaba formada por todos os grupos políticos e por a secretaria e a interventora do Concello, co asesoramento desta empresa Lagares e desos técnicos da Diputación. Se presentaron, despois de aprobar o anteproxecto de explotación, se presentaron 5 empresas, como tamén seguramente sabedes. Se abriu a documentación técnica, na que hubo unha valoración por parte dos técnicos. Posteriormente se abriu a documentación económica. Houve outro informe por parte dos técnicos no que propoñían que unha das empresas non coincidía ou non coincidía o informe económico co que habían presentado co informe técnico e a proposta técnica, e, por tanto, propoñían que esa empresa quedara fora do concurso. Así o fixo a mesa de contratación, a instancia dos asesores, dos técnicos asesores, e, por suposto, esta empresa presentou un recurso ante o Concello. O Concello desestimou ese recurso a esa empresa. Posteriormente, esta empresa presentou outro recurso ante o Tribunal Administrativo de Contratación Pública da Comunidade Autónoma de Galicia. Este tribunal deulle a razón ao Concello e aos técnicos do Concello de Soutomaior que habían desestimado ese recurso e a mesa de contratación, e, polo tanto, quedámonos con 4 empresas, das cales 3, debido a sacar a quinta, 3 delas quedaban en baixa temeraria. Tuveron que justificar que esa baixa non era baixa temeraria, senón que era absolutamente real, que se podía asumir, e nos atopamos con a valoración de 4 empresas. A proposta destes asesores á mesa de contratación, e a mesa de contratación o que fai é
pois poñer a disposición deste pleno que o acordo sería aceptar e asumir o informe emitido polo equipo técnico do expediente de contratación coa valoración que fixeron, no que está de primeiro Viacua con 71,53, segundo Espina Delfín con 69,87, terceiro Aqualia con 67,64 e cuarto, pois, Drace Infraestructuras 47,35. De conformidade coa puntuación asinadas, clasificar as licitadoras neste orden: Aqualia, Espina Delfín, Viacua, Espina Delfín, Aqualia e Drace, e propoñer ao pleno do Concello a adxudicación. Iso é o que propón a mesa. Entonces, a proposta é que, examinada a documentación que se acompaña, visto a proposta da mesa de contratación e de conformidade co establecido no Real Decreto tal, porque se aproba o texto refundido da Lei de Contratacións, a Comisión propón a plena adopción do seguinte acordo, que sería o que vos dixen as valoracións anteriores das empresas, e segundo, requirir a Viacua, porque é o que está de primeiro, que presentou a mellor oferta para que dentro do prazo de 10 días hábiles a contar do seguinte de que recibise o requerimento, pois presente a documentación, e posteriormente se presenta a documentación, traeríase ao pleno aquí pois a adxudicación definitiva. Iso é todo resumido, todo un ano de algunhas reunións e de moitos informes e recursos e desas cousas todas. Nos, polo tanto, todo o que tivo que ver con todo o proceso xa dixemos na comisión, fomos seguindo na mesa de contratación. Nos xa anteriormente foi neste pleno que a cuestión, digamos, que nos marcamos o noso posicionamento foi que non se valorasen outras opcións. Unha vez que por parte deste pleno se toma a decisión de optar pola xestión indirecta, pois non só que si temos que decir que todo o procedemento nos participamos del. A cuestión, digamos, por parte da empresa que está facendo, non temos ningún motivo para decir que esta cuestión non temos nada a engadir. Ademais, temos que decir que a empresa é unha empresa tremendamente solvente e que fai un traballo, ademais, dentro da nosa perspectiva, moi pedagóxico en todo o que tivo que ver Creo que é importante que, ademais da empresa, había dous técnicos independentes da Diputación. Certo, quero engadir os técnicos. Tanto a empresa como os técnicos da Diputación fixeron un traballo, é un tema, ademais, complexo, e se fixamos, polo tanto, o noso voto nos imos abster pola cuestión que dixemos antes, é dicir, ainda que isto, xurdiunos a dúbida porque é unha cuestión meramente de procedemento, pero a motivación do noso voto é a abstención, porque, en todo este proceso, a cuestión que votamos en falta é que non se valorasen unhas outras opcións, e, entendemos que en todo o procedemento, que houbo información, e, por tanto, por parte da empresa, como por parte dos técnicos da Deputación, que amosaron seriedade, rigor e un traballo adecuado. Abstención, bloque PSOE, a favor, Partido Popular. Isto é teu.